Crea Fogar pareceme interesante para a mostra de todos os artistas que a xente de aquí poda apreciar os traballos que facemos aquí, que se integran un pouquiño nas vivendas de Galicia. Penso que é unha idea fantástica para que a xente o aprece, posto que penso que teño un espacio con máis visibilidade para compaxinar por o tema de que ten unha ventá, que ten un zócalo un pouco especial, que esa era o arte da época, porque naquela época facían ese tipo de pinturas que agora moi pouca xente o fai. Entón penso que en ese espazo, máis noutra habitación contigua ao salón, penso que pode quedar a visión da decoración moi integrada no espazo. Crea Fogar pareceme un proxecto bastante innovador, é unha idea moi boa para concentrar o traballo dos artesanos e artistas galegos, promocionar un pouco o produto que temos aquí, que non é tan coñecido pola nosa xente de aquí mismo e incluso a de fora. Eu penso que é unha idea para podelo fomentar mellor.